súa vai permitir aumentar o número de usuarios de comedores destinados para a Xunta de Galicia. Por tanto, as familias galegas van seguir pagando o mesmo que estaban pagando os demais de 1000 habitantes en Galicia que acaden a neutralidade energética no ano 2020. O objetivo é reducir o consumo anual destas depuradoras. Consellería de Educación, acordo referido aos comedores escolares, seguimos reforzando os comedores escolares para mellorar a calidad dos menús e da atención que reciben os alumnos. A situación é a seguinte, a Xunta asume a xestión de xeito directo e indirecto de 8 de cada 10 plazas de comedor que hai en Galicia. En total, isto quere dicir 417 comedores. Habería que engadir a estes 417 comedores algo máis de 203 concretamente que xestionan ou ben AMPAs ou ben concellos. Por tanto, serían 203 máis 417. Pois ben, destes 417 comedores que asume a Xunta de Galicia, hai 144 que son asumidos mediante o sistema de xestión indirecta, é dicir, contratación de catering. E a estes 144 é o que se refire o acordo que hoxe tomamos. O acordo consiste en destinar 25,6 millóns de euros, que son 7,2 millóns de euros máis que o contrato anterior, para xestionar estes, como decía, 144 comedores coas seguintes melloras. Primeiro, unha parte vai dedicada a contribuir a que as empresas podan facer frente a suba de precios derivados da inflación, que afecta moi directamente, falamos sobre todo de produtos alimenticios, que son os que máis notaron o precio de inflación e, polo tanto, hai unha necesidade de equilibrar as concesións sempre coa condición de que isto non repercuta nas familias, senón teria que repercutir nas familias, e, por tanto, as familias galegas van seguir pagando o mesmo que estaban pagando e os custos de inflación son asumidos con este acordo. Recordo que desde o ano 2013 están conseladas as cuantías que as familias teñen que pagar polos comedores escolares e que 80% dos nenos teñen ou este servicio totalmente de balde ou pagando un euro por cada comida, como máximo. A parte de asumir os costes de inflación, tamén esta suba vai permitir aumentar o número de usuarios de comedores destinados pola Xunta de Galicia, é dicir, máis usuarios nestes 144 comedores, 1.400 máis ata superar os 13.000. Destes 1.400 que se incorporan, 600 eran alumnos de comedores que estaban xestionando AMPAs e que agora pasan a ser xestionados pola Xunta de Galicia. Están xestionando AMPAs ou concellos que decidiron deixar de xestionar, lógicamente ese servicio ten que seguir prestándose, e o asume a Xunta de Galicia. Xa digo, asumirían uns 1.400 alumnos máis e agora serían 13.000 os que estarían nos comedores xestionados de xeito directo ou indirecto pola Xunta de Galicia. Ademais, esta nova contratación vai supoñer unha serie de requisitos que terán que cumprir os adxudicatarios. Pois, por exemplo, todos os menús terán que ser obrigatoriamente supervisados por un nutricionista, as empresas adxudicatarias teñen que enviar unha proposta de programación de menús de carácter trimestral, cada prato terá que contar cunha ficha técnica que inclúa ingredientes e cantidad de ingredientes de cada un. As empresas deberán contar con listaxe dos proveedores para prestar o servicio e se dará puntuación na licitación as que, polo menos, a metade dos produtos os adquiran no entorno dos colexios os que van dar servicio. E tamén será outro elemento de avaliación positivo, pois que as empresas fagan propostas de actividades para fomentar hábitos saludables e que teñan un plan de residuos de tratamento respecto aos desperdicios dos alimentos. Serían unha serie de condicións que se porían nesta nova licitación para estes comedores que, insisto, supón aumentar en 7,2 millóns de euros a licitación anterior, máis dun 30%, con estas finalidades que lles decía.